Hostia, Sullivan. Digo, faz estas horas, desperto. Hostia. Boa, Sullivan. Bueno, vou a frustrarme un pouco máis. A verdade é que estaba relaxado e dixen, buah, pode ser a hostia ahora que no primeiro try faga algo. Pero xusto ao empezar a pensar no xogo, esa calma xa se me foi. Entonces é como en plan, por andar pensando no tema xa caguei. Pero bueno, vou de primeiras facer uns cuantos tries. E se me vai mal, pois igual me planteo facer outras cousas. Pero bueno. Hai que vencer primeiro. Sí, vai me facer falta que vencer, Efectivo igual. Muy bien, empezamos bien. Un tontón. Ainda se sigue usando eso. Madre mía. Só acórdome de velos cando estaba no primeiro curro. Alá polo 2008. Merda. Merda. Tocadora de huevos esa zona, tío. Epa, salo sin querer, tú. Pois primeiro try.
Hostia. Ah. Nah, este trae está nada. Este trae non valeu para nada. Pero bueno, como canceamento non estuvo mal. Madre mía. E con que xogo vas deleitarnos, Sullivan? Oh my god. E que te crees que fago normalmente para evitalo? Pero non é infalible, sabes? Quero que facer ben. Que pasa? Que solo te fijas cando fago malas cousas. Repito, solo te fijas cando fago malas cousas. Obviamente acabas de entrar, xa o sei, pero... Se me salise todo ben, xa non estaría tilteado nunca. Por desgracia, non sempre me sale todo ben a primeira. Segundo try de hoxe. Ese fora perfecto, non me comería ese ataque de mierda, mas comino. Nin eso, nin eso.
Home, non me vexo cando estou no Coromán. Oh, que bien. Estaba buscando atacarlle desesperadamente para curarme. Non foi boa idea. Creo que teño que ser moito máis defensivo con este boss do que estou sendo, pero bueno. Nah. En fin. Vale. Eso é o peor de todo, que ainda por riba non solo me comín un de daño, sino que me comín dous. Non pasa nada. Buenísimo inicio de try. Buenísimo inicio de try. E ainda por riba axudando o amuleto. Pregunto yo al Chincherry. Hostia, o amuleto está me saltando moito. Carallo que me saltase co boss, non agora.
Gracias. Lol. Todo muy verde con este boss. Tan verde como los bichos esos. Ay, Dios mío. 3 tries e xa estou como se levase 15. É que hasta aquí tampouco dou subida a primeira, tío. Xa dixen antes que vou facer uns cuantos tries e despois dar unha volta, así eso. Que bueno, pero quero probar. Primeiro quero facer uns cuantos tries máis. Despois vou intentar facer outra cousa que posiblemente me sea máis chunga ou igual de chunga, pero bueno, vai ser... Joder, macho, pensei que non vou tocar a toquei. Vale, mano, por las prisas. Merda, tío, quedei sen seda. É que isto xa che desgasta. Vos, bueno, Viqueira me imagino que sí, o sabe, pero bueno. Alguns afectan nos máis que a outro. Por que me acabo de tirar? En fin. Como vou facer ben o boss se xa non dou chegado a él?
Vale, Manolo. Trae tirado por la borda. Trae tirado por la borda. Trae tirado. Caguéme encima ahora mismo. Ahora que fago con un de vida, tío. No sé ni cómo acabo de escapar. Primeira vez que o aturdo. Mierda. Hostia, que ten magia.
Oh! Esta era a fase 2 ou era a fase 1.5? Ten collóns que a primeira vez que me enfrento a el con 1 de vida e foi a vez que máis avancei. Ten collóns. Ten putos collóns, tío. O cual demostra que se te sobreposa a situación, da igual a vida que teñas. Ainda que ter a vida ao máximo axuda, claro. Usa a magia do puto... Parece que usa a magia do caballerito, tío. Puto maricón, bueno, o de este amuleto que me permite estar así estático, cúndeme para evitar caer na agua sucia moitísimo, Ahora van os dos mosquitos ao do medio, non?
¡Ya! No pensé eso. Oh my. Vale. Vai seguir collendo o truco pouco a pouco. Oh. Ya, voy a quitarme esto porque... Que ahora non subo tanto. Joder. Un pachao, tenéis moito. Home, canto... Cantar non é que cante, pero... Vamos allá. Se é o cuarto ou quinto try. Oh yeah.
Ok. What the hell? Fatal, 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 fatal. Morro aquí. Pasei de ter o mellor try a ter o peor. Pasei de ter o mellor try a ter o peor. Que ni siquiera cheguei a vos. Shit happens. É chegar debullador e gáfame sempre. Confirmamos que debullador me gafa. Acabo de facelo. Então, non sei se me pareceu escoitará. Oh my god.
Boom, morrer. ¿Pa' qué salí? ¿Pa' qué salí? Non debí salir. Comí un ataque por haber salido. Pero bueno. O problema de manterte na auga é que non das recuperado seda. Podes xogar moi safe aí, pero xa non podes curarte. Quitas toda a posibilidade de poder curarte. Calvi, a prova de que me gafastes é que basicamente no primeiro try que me foi ben estaba a un de vida, e ainda así cheguei á segunda fase do boss. A diferencia, non estabas ti ainda no stream. A ver, no fondo agradezo que estés aí dando polo cu. A veces é peor o silencio que este alguén andando polo cu. Francamente. Bueno, entre comillas, tamén che digo. Cago no mosquito da virgen. ¿Serio? Cada vez favo peor o ascenso hacia o boss,
Ren. O que a xente non se dá conta é que hai certo ritmo cando en moitos xogos, cando morres e reanudas no boss, xa tes como un ritmo pillado. O feito de que neste xogo che deixen así, moi lexos do boss, fai que perdas esa sincronización, digamos. Pero bueno, se sea o sexto ou xa non sei cantos trais van, xa perdín a conta.
Silenzio máis incómodo. ¡Putas! ¡Putas! Sempre calculo mal o puto mierda este. Me puxo unha trampa sin querer. O caso é quitarme mérito, tócatelo luego. A mellor non é que me estea curtindo, non, é... Non sabes ti como. Sei. Home, das bolas blancas sí que houve algunha que se afei de milagro. Porque o hit market, a hitbox non sei como funciona. Pero houve unha vez que xuraría que me dou na cabeza e de algunha maneira parece que me abaixei. Buah, estou me quedando sen recursos das trampas, Ah. De feito, se me quedo sen recursos, sí que marcho.
Pero non mides negar que este último try estuvo guapo, eh. Joder. Merda. Ren! Genteime. Genteime. Genteime co pogo. Genteime co pogo. Bueno, un try máis e despois xa verei que fago. Pero teño que reconocer... Joder, macho. Teño que reconocer que o feito de avanzar no boss subeu a moral un pouco, eh. Pegoume. Cajo na puta que o pareu.
Uy. Oh. Gracias. Un try máis. Dependendo como me vaya. Tío, é que agora dá má sensación de que estou cerca, tío. Non o sei, Non o sei. Non sei se estou cerca ou non, pero... Manulo.
Oh my. Che ingiustizia. Oh fuck. Nah, este trae nada. Toma polo cu. Intentouse, pero bueno, estou satisfeito cos avances, Pensei que non iba a avanzar. Teño que reconocer que estou satisfeito cos meus avances. Por que non vai? Polo menos me curtindo con este boss. Xa non o vexo tan imposible como onte. Aunque non sei onde morrei. Non sei se podo escapar. Bueno, podo escapar, que podo salir, non? Pero... non sei se facer un try máis. Queredes que faga un try máis? Xa fixen máis de 5. Xa fixen máis, non? Non sei cantos levo, pero levo máis desos. Farei 7 ou 10, non sei cantos, pero ao final a mitad do tempo do stream é vindo para aquí, non intentos do boss. Vale, logo, vamos alá.
Oh my. Oh shit. El ficho me da, no es. Al revés de Madeira. No quero fazer esto. No quero gastar la puta. Toma, qué bueno. Pues nada, no me sale ahora o B abaixo, RB abaixo. Puto rebote, a mala fe. Merda, tío. Perdí una oportunidad de curarme, tío. Caguéme ahí encima. Qué rabia me da haber perdido esta vez porque no me sale por salirme ese RB que me jodeu a seda. Increíble, increíble. Increíble o da seda, tío.
Increíble. Aquí non podía. Estaba probando unha cousa.
Ahí me encima. Ah. Bueno, é o que quería. Se me mataba, decía, se me dá tempo, pago a guarrada. Bueno, é unha menos 12. É que, sabedes o que? É que me dá unha pereza ter que salir para despois volver. Boa, pois nada. Boas noites, brasileiros. Pero sí, creo que me vou ir porque vou ter que farmear os chismes, Vou facer unha cousa. Ojo, que bien acaba de quedar. Ren! Ai, aquí non hai nada. Ou sei. Ren! Este bicho. Ren! Cojones. Bueno, algo me di que vou morrer aquí. Oh, GG. GG. Non me quedaba moito para o final do túnel. Ren! Bajo los bichos también.
Really, man. Morri a nada do capullo, tío. Perdín 70 rosarios, ainda boa que non eran moito. Eso, mato dos bichos e xa recupero, non? Ten collóns, tío. Peor é que che boten a puta agua, tío. Ren. Tío, esto é increíble, eh. Hai algo aí ao final e non sei o que é, tío. Non podo saber o que é. Que asco de zona, tío. Pues... me vai a tomar por un culo. Boas noites, degollado. En serio non rompín o chollo? Estou morrendo aquí como un fillo de puta. O sea, what the fuck? Bueno, vou morrer máis aí que no boss.
darle aquí. Lolazo, chaval. Vale. Ren. Ren. Vale. Voy a ir por ahí.
¿LOL? ¿En serio me acaba de matar la explosión del bicho ese de mierda? Notase que debería ir para cama mejor. Madre mía. Shit happens to me. Mierda. Friend. No hay nada. Friend.
Hostia. Vale. Ahora tengo que salir de este sitio asqueroso, que no sé qué peor. Ren! Vale. Ren! Se recuperé los rosarios que perdí. ¡Era! Uf, que lejos está un sitio donde quería ir. Joder.
aquí a donde quería ir. Friend! Bien, Manolo. Máscara fracturada. Cráneo de bicho tallado como protección. Prevengo daño crítico, pero rómpese con impacto. Si se rompe la máscara, repararse o descansar en un banco. Vale. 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 No quería meterme aquí. No sé por qué me metí aquí, pero bueno.
Mm. Joder, había un choy aquí al lado, creo. Eira! Ada beda bangala waduh. Mana Den? Kemana Den? No sé si hasta Bogan por aquí. Ahora sí. Creo que no quería ir por aquí, pero bueno. Nah, eso tiene que volver a empezar. No me vale la pena. No sé dónde vuelvo a empezar, eso sí. Porque Gardino banco que non debería. Gardino banco que non debería. Barbaro. Barbaro. Nana.
Pues vou ter problemas susto aquí, Joder. Oh, cara malo, bro. Barbalo. Nada. Vou seguir, pero ahora xa teño claro que xa non o consigo. Tío, pero canto teño que subir aquí. Uf. Buah, imposible, tío, tienes muy poco tiempo. Ya por arriba no estoy viendo, Nah, se pierde. Hostia, con doble salto, ¿cómo se facilita esto? Pushkar Mitri. That's fine. Bueno, está claro que no me da tiempo llegar de ahí a... Vale. Entonces... Hostia, sin vinagre.
No sé para caer de aquí, by the way. Vaya. Creo que algo fundamental es elevar este. Hostia, verdad que me acabo de acordar una cosa ahora. Mira, mía campana hecha de azul. Yeah. Hostia. Materium. Seda, filo fino y ya de arma de sucre muy cotizada por la suelta. Es por curar feridas, prolongar la vida y tejer poderosas runas. Fragmentos de coraza, Hostia.
todos los materiales conseguidos. Qué bueno. Lelo Slam. Hostia, esto sí que puede cundir. Lo que pasa que 1100 pavos, ¿viste? Pero... Una mosca. Bueno, pois vou no deixar aquí. A verdade é que eso da loncha non parece tan difícil como pensaba, pero con esto non quero dicir que sexa fácil. Pero nada, gracias por ver este stream e vémonos un próximo.